Desconvocada a folga indefinida do Servizo de Limpeza do Hospital da Barbanza logo de chegar a un acordo. Todas as partes sentáronse e pactaron negociar a equiparación das condicións laborais no primeiro trimestre do ano. O Servizo de Limpeza do Hospital da Barbanza funcionou con normalidade. Finalmente, mantívose unha reunión con representantes da Consellería de Sanidade e do Sergas, das empresas adxudicatarias e das organizacións sindicais en representación do persoal, xuntanza na que se chegaron a acordos que propiciaron a desconvocatoria da folga prevista para iniciarse hoxe. Eles puseron sobre a mesa que para chegar a calquer tipo de acordo tiñamos que desconvocar a folga, non? Entón, evidentemente, antes de desconvocar a folga, tuvemos que escoitar cales eran as súas propostas. En principio, houve un pequeno debate, a cuestión é que finalmente reconoceron a injusticia e a necesidade de corregir esta anomalía e que pediron tempo, non? Entonces, porque a casuística non é a mesma en Barbanza que en Cee, por exemplo, en Cee xa saleu a licitación, ainda que é certo que o pliego de condicións está impugnado precisamente pola CIGA por algún defecto que nós atopamos. Un dos acordos recolle que no primeiro trimestre do ano as empresas adxudicatarias deben negociar a equiparación do persoal nos mesmos termos que no resto dos hospitais do Sergas. O procedimento vai ser que neste momento a situación vai ser da aplicación do convenio provincial de cada unha das provincias hasta o 1 de xaneiro do 28. Nos marcamos hasta o 30 de xuño do 27 para ir implementando os acordos necesarios de cara a unha equiparación futura para cando sala esa licitación teña previstos orzamentariamente os costes e os incrementos orzamentarios que eso conleva, non? Polo tanto, é un paso importantísimo. Xa que grazas a este pacto, a equiparación ten que ser real en xaneiro do 2028, logo de chegarse a máis acordos nas negociacións que deberán comezar neste primeiro trimestre do 2026. Antes do 31 de marzo, emplazaremos as empresas para empezar a montar as comisións negociadoras e chegar aos acordos oportunos para, xa digo, o día 30 de xuño do 27 estar todo listo e aí, entre ese tempo de xuño do 27 e o 1 de xaneiro do 28, o Sergas é quen ten que mover a ficha económica para dotar orzamentariamente o que conleva estes acordos, non? Onte tivemos unha asamblea co personal todo da limpeza aquí do Hospital de Barbanza, tamén houve un Cee, hoxe a tiñan en Vilagarcía, e, o resultado foi evidentemente satisfactorio. Anuncio celebrado polas profesionais e que implicou a desconvocatoria da folga prevista para iniciarse hoxe. Por fin ven aí un horizonte próximo, porque, son 2 anos, casi, pero saben que a partir desa data elas e todas as que veñen detrás van ter as mesmas condicións que as traballadoras do clínico, por exemplo, de Santiago ou que do Gil Casares, por poñer un exemplo. Un desenlace positivo logo dun proceso tortuoso que se foi prolongando no tempo ata chegar a este acordo in extremis. Unha reunión intensa de bastantes horas, pero, salimos contentos e gracias ás traballadoras que, xa digo, exerceron esa medida de presión que nós entendemos que foi o que levou a chegar ao acordo final. Acordo que apunta tamén beneficia ás empresas a hora da licitación. Non tiña sentido que houbera precios tan dispares nunhas licitacións con respecto de outras, mesmo dentro da propia provincia, non? Entón, así, digamos que o listón é o mesmo para todos, a línea vermella é a mesma para todos e xogamos todos no mesmo campo con as mesmas condicións. Con este achegamento de posturas, confírmase que a Administración galega se compromete a licitar os novos contratos de prestación do servizo de limpeza nos hospitais do Barbanza, de Cee e do Sanlés para que entren en vigor o 1 de xaneiro do 2028, unha vez ratificados os novos convenios nos que se recolla a equiparación laboral.